Somos do Club de Lectura do Illes de Brión, os libreneses, eu son Unai. Eu son Lucía. Vamos a presentar o libro que estamos lendo agora mesmo, que é o Bestiario científico de Anxos Nogueirosa, de Antonio Manuel Fraga. Este libro trata dun neno chamado Suso que vive nunha aldea e empeza a topar mal, entón o médico manda un sanatorio. Ali coñece a Tila, que é a portadora do bestiario da súa tía, que como favorece a ela, ten que completar unha información sobre unha besta. A nosa opinión foi que nos encantou o libro e recomendámoslo a todo o mundo.